Obviamente imos apoiar esta proposición non de lei porque a verdade é que é bastante lamentable que a día de hoxe aínda teñamos que estar a debatir este tipo de cousas nos parlamentos e que teñan que estar aínda os sindicatos a trasladar estas reclamacións dun equipamento que é fundamental e que ademais, como xa se dixo na intervención, é esencial e prioritario para proteger a vida das mulleres policías, non? Tamén dos homens, os seus chalecos antibalas e antipunzón. E, de feito, se teñen reclamado en múltiples ocasións porque, segundo os sindicatos policiais, os plantéis de Policía Nacional somente contan con chalecos para aproximadamente o 50% dos plantéis, o cal é bastante grave e na maior parte dos corpos teñen que compartilos e poñerlle fundas por fora porque se suda durante a xornada laboral e hai que compartilos, unhas condicións, a verdade, bastante pésimas. En o caso das mulleres, obviamente, non hai estes chalecos específicos. Sí, están deseñados, como se trasladou aquí, pero as veces que se compraron non eran útiles e hubo que devoltalos. Igual sucedeu cos propios chalecos que se di que son unisex, que non se adaptan á realidade que xa están deseñados, hai chalecos de diversas tallas que se poderían mercar, pero parece que a norma xeral é ter a función pública pois en os medios necesarios, porque se teñen denunciado non só a ausencia dos chalecos antibala e antipunzóns específicos, neste caso para mulleres, pero en xeral, sino a ausencia doutro equipamento e doutros materias de traballo no caso da Policía Nacional, pero tamén noutros corpos. De feito, a pesar do que acaba de trasladar o voceiro do Partido Popular, fai tan só uns días os sindicatos puñan nos xulgados unha denuncia contra a Secretaría do Estado de Seguridade e contra a Dirección Xeral de Policía por seguir mantendo esta situación de inseguridade para as mulleres policías a pesares das múltiples denuncias que de maneira administrativa as queixas xa tiñan trasladado á propia administración. Xa foron varios corpos os que devoltaron os chalecos, pero na maior parte dos casos ni siquera chegaron eses chalecos. Entón, é lamentable a día de hoxe que estemos falando desto, é unha cuestión de xénero moi importante porque a meirande parte dos corpos non teñan ou a metade acceso a esa protección e que na totalidade dos casos das mulleres non se teña acceso a esa protección, perdón, o que evidencia é unha clara discriminación de xénero e que evidentemente non facilita que as mulleres se incorporen a este tipo de profesións. Por lo tanto, obviamente, como non pode ser de outro xeito, imos apoiar esta proposición non de lei. Moitas grazas, señora Solla e señora